Este premio distingue a mellor adega galega. O galardón foi parar a esta pequena adega familiar de Cambados, produtora do viño Albamar. O galardón pretende poñer en valor a calidade do conxunto da produción. Sorprendido co recoñecemento, o actual responsable da empresa entende que moitas outras adegas poderían facerse co premio. Estou super contento de que reconoceran o noso traballo, pero sí que estou completamente seguro de que hai outras bodegas, moitas outras bodegas que merecían este premio, eso sin duda. Tras desta adega hai 3 xeracións de traxectoria. Os avós de Xurxo xa elaboraban viño de diferentes variedades, herdaron a tradición aos seus pais e agora, dende o 2006, el tomou as rendas do negocio. Meus avós, por exemplo, eu recordo de ir a vendimiar os híbridos, o catalán, o tinto barrantes e demais, eles elaboraban viño, despois meus pais fixeron anos finales de 70, principios de 80, un pouco a reconversión a albariño, eles elaboraban viño e despois dimos a bodega de alta no 2006. A pesar dos cambios experimentados nos últimos anos, a adega mantén o espírito co que naceu. Xurxo aproveita para poñer en valor o traballo dunha adega destas dimensións fronte ás grandes empresas. Isto é como a vida mesma, non? Non é o mesmo que fagas, por poñer un exemplo, comida para 4 personas que para 400 personas. E de cara ao futuro, Xurxo aposta por consolidar o actual proxecto. Manternos onde estamos ahora mismo. O que temos claro é que queremos controlar todos os procesos que se fan aquí nesta casa. Entonces, para iso, non podes crecer moito máis en volumen. A produción de Albamar céntrase en Albariño e un chisco de Espadeiro. A uva provén de viñas propias e tamén doutros viticultores da zona. O 50% do seu produto véndese xa no exterior, tendo como un dos seus principais mercados os Estados Unidos.